Boas tardes. O 24 de xullo de 2013, o accidente do Albia en Angrois provocaba 79 mortes que pouco despois, co paso dos días, chegarían a 81. Lembramos a dor das familias, dos amigos, das víctimas e da sociedade en xeral. Lembramos o exemplo da veciñanza dos traballadores públicos, pero tamén houbo espazo para a indignidade. Lembramos as declaracións nos días seguintes de altos cargos de Adif, do Ministerio de Fomento, do Ministro de Interior, perdón, e do propio Feijó, apurándose a negar que se tratase dun tramo de alta velocidade ou dicindo que se estaba a tratar de perxudicar o AVE español de cara aos posibles contratos, máis preocupados todos eles de que non lle salpicasen as responsabilidades políticas e non perxudicasen o negocio. Con declaracións que se preocuparon de blindar os contratos a alta velocidade e de criminalizar o maquinista. Moi rápido comenzamos a coñecer máis cousas e comprobamos que tiñamos un AVE de segunda ou un non AVE, máis ben. Que houbo presas e presións para inaugurar antes das eleccións de 2011. En dita inauguración houbo covadazos e nos discursos presumiuse de alta velocidade dun día histórico para Galicia. Soubemos que anteriormente houve un cambio trascendental sobre o proxecto original. Por motivos comerciais retirouse o sistema de seguridade RTMS da curva da Grandeira, pero non se sustituiu por medidas suplementarias que actuasen no caso sempre probable e co tempo inevitable do erro humán. Soubemos que sin ese cambio este accidente non teria ocorrido. Soubemos que había informes e correos que alertaban desta situación e que había informes técnicos sobre curvas similares como a de Puerto Llano. Soubemos tamén que o RTMS non funcionaba no resto do tramo tampouco, porque non era compatible cos convollos. Afortunadamente, esa negligencia non costou vidas. Houbo actos de homenaxe que máis ben pareceron que se facían para o cemento das propias autoridades que de dar respeto e agarimo ás víctimas, porque a hora da verdade rapidamente se veu o contraste entre a sobreactuación dos días posteriores e a inactividade á hora de investigar e depurar responsabilidades. A estrategia era clara, cargar as tintas no maquinista e protexer os altos cargos de Adif e de Fomento. Obstaculizouse o que se puido a procura da verdade. Negouse o que demandan as víctimas e familiares unha comisión de investigación, nin aquí nin en Madrid. Desprezáronse as plataformas de víctimas. Como a sempre, unha vez máis, os altos cargos que cobran suculentos salarios e saen nas fotos cando toca presumir, non asumen ningunha responsabilidade cando se poñen feas as cousas. Diz que os altos cargos de Adif e do Ministerio non se ocupan desas minucias, ocúpanse sí de cobrar e facer negocios. Costa creer que os responsables do cambiazo que propiciou o accidente ou eliminar eses sistemas de seguridade, só fosen técnicos rasos de Fomento, como xa dixo o xuiz Aláez no auto emitido en outubro de 2013, que di que tiñan a obriga de ter coñecido este cambiazo, como é normal. Pero, ainda así, estes altos cargos da DIF autorizados teñen que responder. Se autorizaron, teñen que responder. E se non autorizaron e deixaron facer sin enterarse, tamén teñen que responder. E o mesmo para os ministros directivos de Renfe, de Adif, que non se rebaixan disque a mirar os proxectos nin conducen trenes, e polo tanto o chivo expiatorio, unha vez máis, o traballador, como no metro de Valencia, no caso de Spanair e outros moitos máis. Despois de 81 mortos e mortas, ningunha soa dimisión, vergoña e indignación é o que provoca en moitos dos cidadáns deste país. Ao contrario, os responsables do cambio de proxecto son ascendidos con nomeamentos en postos da máis alta responsabilidade, din. Que responsabilidade? Macabras paradoxas. Rafael Catalá, nomeado ministro de Xustiza. Que xustiza dirán as víctimas deste accidente? As responsabilidades políticas non se poden limitar a ser as responsabilidades penais. As responsabilidades políticas ante un feito desta gravedade, con gobernantes honrados, tómase para mostrar respecto ás víctimas, para asumir cuestións que son directa ou indirectamente responsabilidade dun, e non se lle carga o morto ou de abaixo.
pero después de este recital de falla de calidad de democrática de altura, llegamos a pechar o círculo en estos días. Hay unos días, los dirigentes do Gobierno, do Estado y da Xunta voltaron a darse un paseíño preelectoral en un tren que voltaron a decir que era de alta velocidad cuando no lo era. A señora Ana Pastor, o Gobierno da Xunta, alcaldes, sorrían cuando estaban a repetir la misma historia de hay 4 años, cuando estaban a repetir a vergoña do mismo modus operandi de las anteriores elecciones, meter presa porque hay elecciones a un proyecto con más de 8 años de retraso e inaugurarlo sin ORTMS, o sistema diseñado para este trazado. Falar de alta velocidad cuando no lo es, otra vez a vergoña e a indignación. No les llega con diseñar las políticas de infraestructuras para darle negocio a las empresas, ni utilizar el dinero público para hacer electoralismo, coagravante, ainda de facelo, ainda no 2 años después de Angrois, para no ser una mezcla de cinismo, de ixadez e incapacidad. Incapacidad también. Porque ¿cómo es posible que después de tener un proyecto con casi 8 años de retraso, e 2 años después casi de que a señora Ana Pastor comparecese en el Congreso diciendo que se iba a instalar el RTMS en todos los tramos de alta velocidad, no licitasen a instalación de RTMS con tiempo suficiente para ponerlo en funcionamiento este tren con todas las medidas de seguridad necesarias, con todas las garantías? Volven a poner en riesgo a vida de las personas. Sinceramente, eu nunca creí vir esto. Equivoquéme. Superáronse a sí mismos na falla de respeto aos más elementais principios democráticos. O sábado porás en servicio un tren que non é de alta velocidad e sin o sistema de seguridad que os técnicos consideran adecuado para a liña. Porque digo eu, si como ustedes din, o ASFA co que circulará 1 año y medio como mínimo é totalmente seguro, ¿por qué se gastan 68 millones de euros na licitación do RTMS? Vostedes pretenden rirse da xente. Nos solicitamos a creación dunha comisión de investigación neste Parlamento para coñecer a verdade e para evitar que se repita no futuro un accidente como Angrois. Vemos que vostedes non aprenderon ou non lles importa o que aconteceu hai casi 2 años en Angrois. Queremos escoitar os verdadeiros responsables de que se mudase o proxecto original retirando o RTMS, con que criterios, os que non opuxeron a pesar dos informes dos técnicos tamén, medidas de seguridade suplementarias, os que presumiron de alta velocidade e despois o negaron para escurrir o bulto. Queremos que os responsables non sexan ascendidos ainda por riba, senón que asuman responsabilidades. Queremos loitar pola verdade, pola xustiza, polas vítimas, por un futuro diferente. Nas vías ferroviarias, pero tamén na política, queremos transparencia e exemplaridade, que non paguen o pato sempre os de abaixo, que non se protexan vostedes sempre entre os de arriba. Queremos coñecer a verdade, queremos que vostedes asuman responsabilidades, e vostedes téñense negado sistemáticamente a crear unha comisión de investigación para depurar responsabilidades políticas. ¿Por qué se negan? A resposta para a ciudadanía é clara, porque teñen moitas cousas que ocultar. Esa é a resposta que todo o mundo sabe que é finalmente a razón pola que vostedes se negan. Pero hoxe nos damos de oportunidade ao Partido Popular de dignificar a política, de mostrar respeto e reconciliarse na medida do posible que as familiares das víctimas que veñen reiterando a súa petición da Comisión de Investigación. Agardemos que collan esta oportunidade, nunca é tarde, para a dignidade na política. Nada máis e moitas gracias.